prestante ao remate das obras e logo da posta en funcionamento das instalacións. Nin o segundo, nin o terceiro fito foron aboados por Sestur á espera de que se resolva a situación e se aclaren todos os extremos. Con respecto aos transformadores usados instalados en Pertua, Sestur nin pagou por eles 1 millón de euros nin o vai a facer. A propia empresa eléctrica informou a Sestur Coruña que colocara 2 transformadores recuperados para acelerar a costa en servizo da subestación un custo de 148.755 euros, non o 1 millón de euros que se indica, e que por certo Sestur aínda non ten pagado ata que a Consellería de Economía e Industria aclare a situación. En definitiva, Sestur ten paralizada a execución da obra civil de alta tensión no polígono de Berta e o pagamento tamén das cantidades previstas no convenio ata que se aclaren as cuestións sobre as que a Consellería de Economía e Industria ten iniciado un procedimento sancionador. Por lo tanto, señora Martínez, este vostede tranquila, non imos pagar a Fenosa ni a ninguén o que non lle corresponde. Moitas gracias.